Últimos días para solicitar as asudas reactiva da Deputación para a hostelería e Esencias de Viase. O prazo remata o vindeiro 16 de suño. Ata o momento recibíronse 3.000 solicitudes das que 2.500 xa foron pagadas. O martes 15 de suño remata o prazo para que negocios de hostelería, hospedas e esencias de viase da provincia da Coruña poidan solicitar a pel despel reativa da deputación. Dende a súa apertura o 3 de maio presentáronse preto de 3.000 solicitudes das que 2.500 foron pagadas ou se topan en trámite de pagamento. Atendendo a estas cifras, na actualidade xa se concederon máis de 3,6 millóns de euros en subvencións. A asilidade na tramitación de asudas para adaptarse ás demandas dun sector que precisa liquidez inmediata, segundo explicou o presidente da Deputación, Valentín González Formoso, é unha das principais vantaxes da convocatoria do programa Reactiva, todas as asudas do PEL Reactiva as asudas á hostelería están sendo tramitadas directamente dende a deputación, son compatibles coas subvencións doutras administracións. O tempo medio de pago é de 7,5 días chegando a alcanzar o tempo mínimo de 0,6 días, un récord no pagamento de subvencións da deputación. As asudas PEL reactiva hostelería diríxense a persoas traballadoras por conta propia ou autónomos e microempresas, calqueira que sexa a súa forma xurídica, que figuren dadas de alta no IAE con anterioridade o 1 de xaneiro, en calqueira epígrafe relativo a bares e restaurantes, hospedase, salas de festa discotecas asencias de viases que non foran beneficiarios das asudas do Fondo de Financiamento para a Reactivación Económica e Social de Pel Reactiva, e cuso domicilio fiscal conste nun Concello da provincia da Coruña. A presentación de solicitude realizarase de forma telemática a través da plataforma Subtel.